para que participemos ben nestes días da Semana Santa, non? Porque é como os xogadores que queren xogar un partido, se non entrenan antes, pois o partido despois non se xoga ben, non? Pois igual nos pasa a nós, temos que entrenarnos. Ahora mesmo vimos da Iglesia do Centro que durante esta semana estivemos preparándonos mediante uns sacramentos que son propios deste tempo, que é o sacramento da penitencia, o sacramento do perdón e o sacramento da unción dos enfermos, que significa que lle pedimos a ese Deus que nos sane de todo o mal que podemos ter cada un de nós, non? Entón, ahora mesmo, 210 personas recibiron este sacramento da unción dos enfermos. Durante a semana, pois, o sacramento da penitencia do perdón. Eso fixámolo estes días. Xa o próximo domingo, que xa comeza a Semana Santa, propiamente comeza xa o sábado á tarde, aínda que se celebra este día na iglesia o día de San Xosé, á tarde xa entramos na Semana Santa o sábado pola tarde, para que o domingo celebremos xa a entrada de Xesucristo en Jerusalén cando iba camiño da morte. Entón teremos, como todos os anos, a bendición dos ramos ali na Praza Maior, e logo salimos en procesión hasta Veracruz, donde celebraremos as misas correspondientes de cada domingo, non? 11:15, 12:30, por aí. Logo xa na Semana Santa, estes días, imos por as parroquias, porque temos parroquias onde a xente nos está esperando para facer o mesmo que facemos aquí, e agardamos o Mércores Santo. O Mércores Santo teremos aquí un Vía Crucis sobre as 6:30, que van intentar facelo uns cuantos xóvenes. Logo, a 7 misa, e a 7:30 vai haber aquí un concierto de 4 músicos de música sacra, a 7:30 da tarde, o Mércores Santo, que son dous